Do mellor leite autóctono e das mans dos nosos magníficos artesáns nace o noso queixo. Tenros, curados e tetilla con denominación de orixe protexida. Todos eles artesáns de máxima calidade e o mellor prezo. Mércaos a prezo de fábrica nas nosas instalacións na carretera de Fátima. A peza de 800 gramos por tan só 4 euros. Ven a probalos. A implantación dunha sección de inglés na Escola Oficial de Idiomas no IES Lama das Quendas para chegar este servicio a chantada atopábase na pasada semana cunha nova negativa do goberno galego no Parlamento. O deputado socialista Vicente do Casar trasladou por cuarta vez esta demanda da poboación á Cámara Galega e agora, dende o seu partido no ámbito local, queren que se actúe dende os concellos. Foi unha das loitas máis activas que mantivo o Partido Socialista nos pasados 4 anos aquí en Chantada, porque entendemos que é unha reivindicación que nos corresponde. Estamos nunha vila na que existe unha demanda máis que considerable para ter unha sección da Escola de Idiomas, temos unhas instalacións, a cuantía económica que implica un profesor a media xornada para impartir estas clases é ridícula, e polo tanto parécenos que é un castigo a Chantada que non se conceda finalmente esta sección da Escola de Idiomas. E foi a cuarta vez que o Partido Popular a rexeitou. É un rexeitamento non soamente a cidadanía de Chantada, senón tamén os seus propios concelleiros, porque o Partido Popular votou a favor desta medida, non soamente en Chantada, senón tamén nos concellos veciños. Polo tanto, non se comprende que o Partido Popular este enrocado nesta postura. Tamén aproveito para pedir que o noso alcalde, o alcalde de Chantada e o novo concelleiro de Educación, Diego Otero, poñan mans no asunto e fagan tamén todo o posible para que finalmente consigamos ter esa sección tan merecida aquí en Chantada.